Que como xerí catalejo? Pois nin catalexo, nin catalello, nin catalonxe. Dixe anteollos, sempre en plural. Usou uns anteollos para espiar a veciña. Anteollos tamén se utiliza para referirse ás lentes. Recorda que gafas é un castelanismo. Mira as lentes que comprou e non mira as gafas que comprou. Que como se di en galego emoticono? Ai, Lampantín, moito sabes ti que as túas preguntas. En galego dixe emoticona. Unha emoticona que rima con... icona. En galego non hai iconos, hai iconas. Por exemplo, cando un actor ou unha actriz é máis ca unha estrela, convértese nunha icona. E ti, tes algunha icona?